As familias do Servizo de Atención ao Fogar e a dependentes de Vilagarcía denuncian as numerosas deficiencias na atención aos usuarios. Segundo explican, a decadencia do servizo comezou co cambio de empresa. Dende Caralia está ao mando. Entre as súas críticas atópanse a falta de continuidade e de puntualidade dos coordinadores. Foron contratando xente sin experiencia ningunha. Podían pasar polo domicilio dun usuario 3 a 4 personas ao día. Si tiñan que pasar ás 5, mellor chegaban ás 8. Si tiñan que chegar ás 10, desde o día anterior, para levantar a unha persona, darlle o desayuno e todo o demais, podían chegar á 1 da tarde. As críticas comenzaron por 5 familias, pero na actualidade xa superan as 20, máis do 10% dos usuarios. Segundo explican, estas deficiencias do servizo causan desconfianza e temor entre os dependentes. Que notamos que os dependientes están trastocados de todo. Por que? Porque alteraches o seu ritmo de vida. A xente que lle iba normalmente, que eles xa tiñan unha confianza con eles, pois deixaban que foras ao baño a duchalos, moitos, agora non queren. Por que? Porque é a súa intimidade. E o que non pode ser é que hoxe te viña unha, mañán outra, pasado outra, que non se respeten horarios, que non te manden carteleras dos horarios que che van a vir e da xente que che vai a vir pola porta. Son os dereitos que temos reconocidos na lei de dependencia. Segundo explican as familias, o Concello recibiu un informe favorable do servizo. Dende as familias sinalaron que este informe foi elaborado pola empresa sen ter en conta as críticas. Nos servicios sociales todo está bien, pero ahora ya estáis mejor, pero ahora ya os va sempre la mesma persona, pero é que eso non é solución. Pregúntanos si é que estamos ben, si non estamos ben, si está funcionando o servizo, si non está funcionando o servizo. Se preocupan de algo? No. Ante este abandono, aseguran que comezarán a mobilizarse. E se temos que estar todos os días na calle, casillas de rodas, vamos a salir todos os días casillas de rodas. O que non vamos a permitir é que se nos siga tratando como se nos está tratando. Falta de respeto, malas contestacións, non nos collen o teléfono. As familias sinalan que sairán ás rúas buscando unha solución urxente, xa que debido á situación e á idade dos usuarios non se poden permitir acudir aos xulgados e que a solución se demore.